Bo día. Perdone pola tardanza. Hoxe, os nenos e nenas de sexto de primaria imos presentar este certame de intercentros 2023-2024, que esperamos que vos guste. Para comezar, os nenos de infantil van presentar unha obra de teatro chamada Aoyami e os nomes dos animais. A verdade é que igual hoxe non sabemos algo novo. Un aplauso moi forte. Dedicámola a todos os nenos e as nenas do mundo que non poden ir á escola. Damos as gracias a todas as familias que nos ayudaron. Chámoche a boa fina. Gracias. ¿Qué? En especial a boa fina. Acabou a guerra. Amaule, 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 amaule,
por la mañá cedo. Papá, mamá, xa estou preparada. Vou má escola. Espera por nosotros, nenos e nenas. Non podo, teño moita presa. Entón espera. Leva isto, bótao no río Xío, así chegarás á escola. Gracias. A Giovanni seguiu ao seu barco dende a beira do río. De súpeto chocou cunha pola e oh, non, meu barco. Ahora como vou chegar á escola? Un hipopótamo que se bañaba no río estaba a mirar. O barco fundiu e ahora non sei chegar á escola. Eu mostrareiche o mellor camiño, pero a cambio deberás traerme o nome escrito. Vale. A Giovanni tomou o camiño da selva. Apareceu un cocodrilo no medio do camiño. A donde vas, pequena? Vou á escola para aprender a ler e escribir. Para que saber ler e escribir? Para escribir o teu nome. Se me deixas seguir, cando volva a traerche o teu nome escrito. Prometido. A Giovanni seguiu o camiño. Un leopardo vixiaba. Vou á escola para aprender a ler e escribir. Se non me comes, cando volvas, traerche o teu nome escrito. Vale, de acordo. Gracias, prometido. A Giovanni andaba moi contenta, saltando e brincando, ata que diante dela apareceu unha serpe grande e perigosa. Por favor, non me comas.
Cando volva a traer o teu nome escrito. Non sabemos o nome escrito. Gracias, prometido. Xa. Mais adiante, unha araña peluda e de longas patas atrancaba o seu camiño. Nunca comí, nena. Estará moi rica. Por favor, non me comas. Cando volva a traerche teu nome escrito. Serán interesantes, pero meu nome escrito. Aquí te espero. Gracias, prometido. Xa cando estaba a chegar, un mosquito empezou a voar de arredor de Ayobami, non a deixaba andar. A donde vas, pequena? Casi non me ves, pero son máis peligroso de que crees. Mosquito, ya sei que es moi peligroso, pero se non me picas cando volva a traer o teu nome escrito. Está ben, pero te esperarei te mando aquí. Gracias, prometido. Ayobami por fin saiu da selva, chegou de primeira á escola. Ao pouco tempo chegaron os outros nenos e nenas. Bos días, mestre. Bos días, Ayobami. Bos días, profe. Bos días. Bos días, profe. Bos días. Bos días. Estou moi feliz. Por fin acabou esta guerra que tantos nos fixo sufrir. Hoxe imos empezar por la palabra paz.
Ata mañá. Ata mañá, mestre, aquí estarei de novo. Ata mañá, Giovanni. Anoitecía. Está tardando moito. Pasaríase algo? levantouse un vento moi forte que foi levando o nome de todos os animais ata a casa de Ayová.
papá. Bos días a Giovanni. Bos días a Giovanni. Yo sabe ler un pouco. Estoy moi contenta, filla. De novo, a Giovanni e os seus amigos e amigas saíron xuntos para a escola. Nos seus cadernos xa levaban escritas outras palabras novas. de 4 anos. Agora imos presentar aos máis pequenos, os nenos e nenas de 3 anos, que nos van cantar unha canción que se titula Fumo ao mercado. Que mercado? Un aplauso moi forte para eles.
norte de Galicia. O alumnado de sexto infantil presenta 10 cartiñas viaxeiras. Un forte aplauso. Fueron de visita a Grode, una por la tocha, hasta quedaron 9. Gatiñas viaxeiras comeron en ela un biscoito, unha morral de cheite e quedaron só 8. Oito gatiñas viaxeiras por Ferrol en patinete. Unha quedou na noixa e tan só quedaron 7. Viaxeiras ían con moito estrés, pararon na feira de Moeche e tan só quedaron 6. Cruzaron o ano do Chimpo. Unha caeu a ponte, tanto quedaron 5 gatiñas viaxeiras foron a Jousa Teatro. Unha cayó na butaca e tan só quedaron 4. Gatiñas viaxeiras foron a San Andrés. Unha quedou rezando e só quedaron 3. Gatiñas viaxeiras navegaban na Malata. Unha cargou a proa e quedou na casa.
pero non había castaña porque estaba en agosto. Vais, cotillas viaxeiras, estas despiertas valles mal.